Ribeira acollerá o próximo 21 de marzo unha nova edición da Andaina Solidaria Un Raio de Luz, iniciativa que busca apoiar a investigación da enfermidade de Dent. Deportes e Solidariedade volverán a darse a man en Ribeira coa celebración da terceira edición da Andaina Un Raio de Luz, unha iniciativa impulsada pola asociación Art for Dent coa colaboración do Concello. A terceira edición que se fai desta andaina a favor da enfermidade de Dent, unha enfermidade considerada como enfermidade rara, e dende o Concello, pois este tipo de iniciativas estamos ao carón delas porque canta máis investigación, canta máis apoio este tipo de enfermidades que ao final son consideradas raras, pouco estudo teñen, pouca xente. A cita está programada para o sábado 21 de marzo, con saída ás 6:30 da tarde dende a Praza de España. As persoas participantes percorrerán un traxecto de 6 km que inclúe un dos momentos máis simbólicos da xornada, a chegada ao miradoiro da Pedra da Rá, coincidindo co solpor. Como é un raio de luz, pois intentar buscar chegar aquí a este emblemático miradoiro da Pedra da Rana que temos aquí na nosa cidade e intentar cadrar o máis posible pois cunha posta de sol e esperemos que o tempo nos acompañe. O obxectivo é lanzar unha mensaxe de esperanza e ao mesmo tempo recadar fondos para a investigación da enfermidade de Dent, unha patoloxía rara de orixe xenética que afecta gravemente a función renal e que polo momento non ten cura. En Galicia, esta enfermidade afecta a 4 familias vinculadas á asociación, cun total de 10 casos. Esta enfermedade, a enfermedade de Dent, é unha enfermedade moi rara que afecta a moi pocas persoas. Aquí en Galicia somos 4 familias as que estamos en la asociación, estamos hablando de unos 10 casos. Es unha enfermedade que es unha mutación en el cromosoma X que afecta gravemente a la función renal y que no tiene cura. A organización espera superar as 200 persoas participantes. As inscripcións xa están abertas a través da web e teñen un custo de 5 euros para maiores de 12 anos e de 3 euros para menores. Como novedad y como regalo este año, hasta agotar existencias, vamos a regalar una gorra, una visera con el logotipo de la asociación. O sea que animo a toda la gente a que se inscriba y que pueda complementar la camiseta de Un Rayo de Luz con la gorra de la asociación. Como parte desta iniciativa solidaria, este venres celebrarase no novo auditorio municipal unha charla divulgativa dirixida ao alumnado, na que participarán investigadores especializados en enfermidades renais.